Recordo perfectamente a primeira vez que vimos o extraterrestre. Era inverno, e o meu amigo Rino e máis eu estábamos acubillados debaixo dun tobogán, agardando que parase de chover. Hai algo que debe de saber, e é que as nenas e os nenos non nos gustan nada os paraugas. Estorban, son feísimos, por moito que teñan debuxos de cans, de nubes ou de croquetas, que é a miña comida favorita. Sempre que vou aos restaurantes cos meus pais, pido croquetas. E despois, croquetas, máis croquetas. Atrapados no parque, sen paraugas, a única alternativa que tiñamos era agardar. Auga por arriba, auga por abaixo, auga pola esquerda, auga pola dereita, dixen, examinando a situación. Non temos ningunha vía de escape. Bah, Espe, es unha exagerada, dixo o meu amigo Rino, facéndose valente. Só é auga, non morde. Pois atrévete a chegar a casa pingando, reteino. Para min non había moita saída, tan só agardar a que escampase. Sol, sae, por favor, supliquei mirando cara ao ceo, coas mans colocadas como se estivese a rezar. Son unhas rayoliñas de nada, que che custa iso? Levas días facendo a bacazán. Un sol de verdade faríase valer e sacaría a cabeza por riba de todas esas nubes de pacotilla. Achú! Espirrou Rino de súpeto, interrompéndome, cousa que se lle dá de maravilla. Mima, exclamei, xa armamos. Se te pose enfermo, vai nos caer unha boa. Rino era propenso ás catarreiras. Que digo propenso ás catarreiras? Era unha auténtica fábrica de mocos, case sempre estaba atascado. Por iso no cole lle chamábamos Rino, porque tiña unha enfermidade do nariz chamada rinite. Sendo sincera, teño que admitir que eu estaba convencida de que Rino era medio neno, medio rinoceronte, e que calquera día o seu nariz empezaría a medrar e medrar ata conseguir a metamorfose completa. Eu tiña todo planeado. Nese momento montaríamos un espectáculo. O neno rinoceronte canta a táboa de multiplicar do 3. Xa sabía como ia presentalo e todo. Só era cuestión de tempo. O de tempo é de que Rino aprendese a táboa do 3. Non había xeito de que lle entrase na cabeza. As mates danselle fatal. Agardamos bastante tempo a que a chuvia parase e saíse o sol, cousa que non sucedeu. E se botamos a correr, preguntou o meu amigo, tremendo un chisco polo frío, cando xa levábamos ali polo menos 57 ou 58 horas. Eu non necesitei pensar moito. Que outra cousa podíamos facer? A de 3 vale, dixen, sinalando a tenda de larpeiradas, preparada para correr e bolecernos de tellado en tellado. Unha, dúas e... Ola, parella! Sou daquela unha voz que semellaba sair dunha catacumba. Se non queredes poñervos como dúas sopas, vinde comigo. O que acababa de interromper a miña conta atrás coa súa voz grave, así como de trombón, era un señor fúnebre. E por que era fúnebre? Moi sinxelo, porque levaba un gabán negro, un paraugas negro e tiña tamén un chapeu negro. As súas cellas eran tan mestas que semellaban dúas eirugas peludas, das que nacen nos piñeiros e son malísimas para os cans. Nunca viramos aquel home polo barrio, cousa sospeitosa, porque coñecíamos a todo o mundo, sen excepción. Notei como Rino se pegaba moito a min. O meu amigo ten moitas virtudes, pero a valentía non é unha delas. Tranquilos, vou de negro, pero non son ningún matón, ningún enterrador, nin tampouco me dedico a secuestrar nenos. Aquilo espantounos. Chámome Expósito e vivo no estranxeiro. Teño un piso no mesmo edificio que vos, no 9º. O 9º é o último piso, o que sempre está baleiro, comentou Rino polo baixo, falándome ben cerca da orella. A ver, que non teño todo o día, rosmou o home, mais tampouco non estaba enfadado. De feito, mirábanos cun aire divertido. Vindes comigo ou preferides quedar debaixo dese tobogán ata mañá? Rino e máis eu demos un chouto para esquivar o charco que se formara a carón do tobogán e abeirámonos debaixo do paraugas daquel tipo tan tétrico. Camiñamos acompañados da música da chuvia. A altura da froitaría percibín algo extraordinario. O chapeu do noso novo amigo
empezou a moverse en círculos. Desculpe, señor, o seu sombreiro móvese, advertino. Son as miñas antenas que hoxe están algo revolucionadas, contestou el, como se tal cousa. Rino agarroume da man e apertou con tanta forza que por pouco me rompe as falanxes, as falanxiñas e as falanxetas, que son eses osos pequenos que temos nos dedos das mans. Que non, muller, rectificou o home de inmediato. Vai algo de aire. Sabedes o que máis me gusta do vento? Que converte os obxectos inanimados en criaturas con vida propia. Esa explicación non me tranquilizou nada. O aire non move os chapeus en círculo, nin en rayas, nin en triángulos, e iso é algo que sabe calquera. Tomábame por parva ou que? Ti a min non me troleas, pensei, atravesando coa mirada. Decidín non quitarlle ollo ao señor fúnebre. E falando de ollos, o seguinte episodio sospeitoso tivo lugar dentro do ascensor do noso edificio. Foi raro de verdade. Que digo raro? Ultra raro, como un ornitorrinco ou unha toupeira nariz estrelado ou un pangolín, que son os bichos máis raros que existen no mundo. Pero volvamos ao ascensor. Eu empezo a pensar nas miñas cousas e despístome do tema central. O señor Expósito premeu o botón para ir ao noveno. Xusto no momento en que o seu dedo entrou en contacto co botón, acendéronse os ollos e empezaron a brillar cunha potente luz branca. Cando vin semellante cousa, crin que me desmaiaba. A cousa non era ningunha parvada. Tiña a proba definitiva. Expósito era un extraterrestre. O día seguinte, Rino veu á miña casa. Non me quedara outra que convocar unha xuntanza de urxencia. Viña moitas veces para xogar comigo, mas nesta ocasión non había tempo para diversións. Tiñamos un tema moi serio que tratar. Xúroche que vin como se lle poñían os ollos brancos cando premeu o botón do ascensor, asegurei a Rino. Igual lle deu un espasmo, muller. A miña boa pasalle unha chea de veces. Quedanlle os ollos do revés durante uns segundos, pero logo xa volven ao sitio e a vida continúa como se nada. E como explicas o do chapeo? El mesmo dixo que eran as súas antenas as que provocaban aquel movimento. O do aire que inventou despois foi para disimular. Foi unha broma, Espe, restoulle importancia ao meu amigo. Estás alucinando, non terás febre? Atende, Rino, porfiei, convencida de que eu estaba no certo. Presentouse como Expósito. Que clase de nome é ese? Ninguén se chama Expósito. En realidade quixo dicir extraterrestre. E o primeiro nome que se lle ocorreu que empezase por ex foi Expósito. A ver, sabichón, dime cantos expósitos coñeces. Rino non dixo nin mu. Non había ningún expósito no barrio, nin no país, nin na terra. E por qué? Porque o señor de negro non era da terra, viña de fora. Vale. Imagina que é certo que ven doutro planeta. Que se supón que debemos facer nós? Preguntoume Rino. Sermos hospitalarios. Pasar a moitas horas dándolle voltas ao tema e trazara un plan macarrónico. Pero non macarrónico de macarra, macarrónico de macarróns. Síganme, díxenlle. Fun á cociña, collín o trebello que empregaban os meus pais para escorrer a pasta e púxeno na cabeza do revés. Podes saberse que faz con ese chintófano de sombreiro? Rino podía resultar esgotador, non entendía nada, había que explicarlo todo. Pensa un pouco, o extraterrestre dixo que tiña antenas. Como non sabemos se ten dúas ou un feixe delas, pensei en regalarlle este casco. Así poderá sacalas todas polos buratiños. Se cadra, pono de moda no seu planeta e convertémonos en influencers. Imaginas? Anda, pois sí que é unha boa idea, recoñeceu o meu amigo. Por fin empezas a entrar en razón. Os rinocerontes sois moi testáns. Para que a sorpresa do veciño marciano, plutoniano ou macarrónico fose desorbitada, Rino e máis eu decidimos facerlle unha visita ataviados con escorredoiros. Mais iso non era todo. Tamén collemos prestadas nas nosas casas 2 escumadeiras, unha para cada un. Como non existían os escorredoiros pequenos,
Pensei que sería injusto que os extraterrestres nenos e as extraterrestres nenas non puidesen ir á moda. As escumadeiras eran a solución do problema. Eran pequenas, planas e con buratos. Farían a mesma función que os escorredoiros. O meu plan, por momentos, rozaba a xenialidade. Pasamos un bo anaco ensaiando o noso saúdo de veciños hospitalarios. A iso das 7 da tarde subimos no ascensor automático e chamamos ao timbre. Boa tarde, señor extraterrestre. Como está vostede? Saudámolo con enerxía. Que pasa, parella? Queredes que vos faga uns espaguetes con tomate? Preguntou ao ver as nosas pintas. Reparei en que unha das súas cellas estaba revirada. A ver se ia ser certo que en lugar de cellas eran eirugas peludas. Vimos facerlle un agasallo porque somos persoas hospitalarias. En realidade son 4 agasallos. 2 cascos para extraterrestres adultos e outros 2 para extraterrestres mini. Así poderán sacar todas as súas antenas polos buratos, ve? Ademais, os metais son estupendos para conducir ondas electromagnéticas e todo o mundo sabe que os extraterrestres empregades eses métodos. A reacción do home fúnebre foi moi diferente do que eu agardaba. En lugar de darnos as grazas, empezou a rir as gargalladas, agarrando o bandullo, como se temese que lle fose caer o chan. Eu non entendín que lle facía tanta graza. Creo que non lle parece boa idea, bisbou Rino, tirándome da manga da chaqueta. Tomeino fatal. Eu trazara aquel plan coas miñas mellores intencións e o home fúnebre agradecíamo escachando de risa. Tanto foi así que acabou no chan, boca arriba, esmendrellándose, patexaba e todo. Enfadeime como nunca na miña vida. Tirei a escumadeira e o escorredoiro e botei a correr escaleiras abaixo despois de dicirlle: nunca vin un extraterrestre tan maleducado, que saiba que nos preferimos os macarróns aos espaguetes. Un extraterrestre dos vós nunca nos ofrecería espaguetes. Pensamos que era macarrónico, que fraude, engadiu o meu amigo Rino, supoño que por apoiarme. Aquela tarde chorei un pouco. Rino consoloume como puido. Igual nos trabucamos, Espe. Eu creo que non é un extraterrestre, que simplemente é un expósito. Pois tal vez leves razón, admitín. Deixeime levar pola emoción, facíame tanta ilusión coñecer un habitante de outro planeta. É mellor esquecer todo isto. Sabes o peor? Que agora non temos escorredoiros nin escumadeiras, quedará unha casa do fúnebre. Estamos perdidos, como imos sobrevivir sen macarróns? Que comentario fixome rir. A mitad de iso, unha regaña de sol que seca as bágoas e aspira a tristura como a trompa dun elefante. O día seguinte descubrimos que Expósito Fúnebre marchara. O noveno volvía a estar baleiro. Subimos armados con vasos, pegámolos á porta da súa casa e escoitamos atentamente. O silencio era total. Foi Rino que nos rompeu cun berro. «As cellas de Expósito!», dixo por sorpresa, sinalando o chan. 2 eirugas peludas saíron por debaixo da porta, gabearon polo felpudo e deron un paseo polo relanzo das escaleiras. «Só son eirugas, Rino», dixenlle eu, que non quería levar outra decepción. Nos días seguintes pasou pouca cousa. Non volvemos ver as eirugas, nin tampouco a Expósito. Marchara, sen máis. Gustaríame un final distinto, que aquel tipo fúnebre fose un habitante de outro planeta. A vida real, ás veces proe como a picadura dun becho. Moitas semanas despois, Rina e máis eu estábamos moi concentrados, xogando a consola no salón da miña casa. «Rapaces, tendes unha carta», anunciou a miña nai, poñéndose diante do televisor. Os nenos nunca recibimos cartas. A min xamais me chegara unha, nin tampouco pensei que algo así, de outro século, puidese suceder. Aquilo extrañoume moito. «E que me manda?», preguntei así, sen moito énfase. «Aquí pon Expósito Fúnebre», contestoume ela. Rino e máis eu lanzamos os mandos polo aire, arrinqueille a carta das mans a miña nai e corremos ao meu cuarto. «Pecha a porta con chave», ordeneille a Rino. «Pero como que con chave? Ainda van pensar que estamos aquí dándonos bicos». «Non digas parvadas. Todo o mundo sabe que os rinocerontes non dan bicos. Teñen o nariz demasiado grande. Físicamente é imposible». Sentamos sobre a alfombra e abrimos sobre. No interior non atopamos carta ningunha, tan só unha fotografía.
unha fotografía estelar. Nela aparecían unha chea de criaturas, polo menos 50. Estaban noutro mundo. No chan había cráteres, buratos e irregularidades, e no ceo estrelas moi grandes. Todos eles tiñan antenas, unha chea delas, mas o mellor non era iso. O mellor é que levaban escorredoiros na cabeza. Fíxate, aquí hai uns cativos con escumadeiras, dixo Rino todo emocionado. Son extraterrestres de verdade, Espe. No centro da fotografía estaba Expósito. Soubeno porque levaba o seu paraugas negro. Detrás da foto dedicáranos unhas palabras. Grazas polos vosos agasallos. Como vedes, no meu planeta foron un éxito macarrónico. Algún día volverei ao voso barrio, parella. Cociñareivos uns macarróns con tomate frito e ensinareivos a poñer os ollos do revés. Non volvemos a ver nada de Expósito. Moitas veces, Rino e máis eu, subimos as agachadas á azotea que está no noso edificio, arriba de todo. Deitámonos no chan e fitamos as estrelas, convencidos de que, nalgún daqueles puntiños de luz, vive Expósito, o extraterrestre macarrónico. A vida tamén é iso, soñar e quererse moito ata as estrelas.